Asador Restaurante Bacabella en Bertamiráns, Pastelería Salón de Té Dulce Victoria no Milladoiro, a Casa das Linguas en Santiago e Bertamiráns. A librería especializada en obras ilustradas Uargo Artis en Bertamiráns e a Alianza Francesa en Santiago patrocinan Escola de País. Benvidos á Escola de País. Os imos falar de alcohol e drogas. E penso que por moito que falemos, por moitos programas que lle adiquemos a este tema, nunca será suficiente, porque o certo é que un dos temas, un dos temas que máis preocupan é que dos que máis escribe se fala cando chega, bueno, sobre todo, eh, e a edad a pubertade, pero cada vez se adianta máis os tempos de consumo de alcohol e drogas entre os rapaces e rapazas. Nesta mesa temos con nosco a Concha Laviz, de Aprender a Educar.org Galicia. Benvida, Concha. Bien, hallado, Carlos. Temos tamén con nosco a Antonio Rial Boubeta, profesor de Psicología da USC. Benvido. Bueno, Boa noite. E temos a Manuel Díaz Isorna, que é técnico de prevención dos concellos de Catoira, Caldas e Pontecesures. Benvido. Hola, por dios. Decía que, que al final eh, es un tema recurrente, porque hay una realidad... ¿eh? El problema es ese, el problema es la realidad a la que nos enfrentamos y nosotros que estamos en el gabinete viendo esta problemática muy directamente y después nos podrá decir eh, algo mucho más claro y contundente el compañero eh, Manuel Isorna después del congreso que han tenido en Catoira, algo que nosotros hace un año veníamos diciendo... Primero, que el consumo estaba iniciándose a edades cada vez más tempranas y que además eh, estaban enganchándose cada vez más chavales, esto eh, se ha, ha quedado demostrado. Por lo tanto, o empezamos a tomarnos las cosas en serio y empezamos a hacer unas verdaderas escuelas de, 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 de prevención dentro de los centros escolares o nos encontraremos a futuro, a medio y a largo plazo, con un serio problema. Eh, la marihuana que es como empiezan, es una droga y es una droga mucho más dura de lo que nos han dicho hasta ahora. Ay, concha, sentenciando xa para empezar. O certo é que hai unha realidade que ningún fillo ou ningún pai pensa que o seu fillo consume ou bebe, non? Por exemplo, bueno, eh por por en enlazar coidi concha e por levaria contraria, para que haya debate. debates. Non empezan pola marihuana, empezan por alcohol. Precisamente, a idade de inicio, en tema de alcohol, eh, o, de tabaco, 13 anos e medio, 13,5, con 13, cinco, con seis. Alcohol, tabaco, en algúns concellos, empezan un poquinho antes co tabaco, pero están indiferentemente, 13 anos e medio. Os catorce anos... Claro, non chebo che pedir que me des números, pero, non sei, imaginemos, non sei cal é esta, este dato non é, non é real. Imaginemos que o 40% dos rapaces entre, eso, a partir dos trece sí, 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 eh, anos cinco, consumiron en alguna ocasión alcohol o 40%, por exemplo, que non é un dato fiable, eh, estaría en casa metade, non? Sí, Entón, Mira, eh, casi que che toca algún nenositas se dous fillos, algún che toca na familia. Efectivamente, é dicir, por exemplo, o tema do botellón. A día de hoxe, bueno, por coas restriccións legais e con un certo nivel de concienciación que en algo imos mellorando, non moito, pero en algo imos mellorando, pois reduciuse sensiblemente o volumen de rapates que fan botellón de maneira regular pois, pues, ao menos algún fin de semana ao mes, pero que estamos no 40% aproximadamente, por debaixo o case 15 puntos da media nacional, pero que o 98,7% dos rapaces que fan botellón, que siguen a facer botellón, beben alcohol. O 70% bebe alcohol e fuma tabaco, e o case o 40% bebe alcohol, fuma tabaco e o que ande por ali. Por tanto, o botellón non se vai de oyente podríamos decir. Entonces efectivamente, claro, en cuestión de, de simplemente lei dos grandes números, se teño dous fillos, un alo menos, é probable que sí. E, precisamente, un dos principais elementos son os pares. É dicir, se tens un irmán maior que fai botellón, altísima probabilidade que tamén o fagas. Vale, Como pero a miña pregunta sempre con este tema é a mesma. Se un enxir alcohol ou consume drogas, hai unhas características no teu comportamento. Entón, cando chega a casa, os pais non son conscientes do que está pasando. Na nosa generación, sí. Na de ahora... Bueno, claro, no, si se da miña, se... si miña que había que pasar, bueno, había eh, pasar pola habitación no. antes de meterse na cama, claro. Séntate aquí un momentinho, contame onde ves, que fixe, entón había un control, sutil, pero había un control. A día de hoxe, é que... que... Antes chegabas ás tres da mañan, Eira chega ás 3 da tarde do día seguinte. Claro, con 13 anos, non. Claro, se é a realidade, non. No, pero con 13 anos, están chegando ás 3, a 6, 4 da mañá, ás 6, 6, 6, 7 da mañá están chegando. Con bueno, 13 anos, moitas uh -huh. veces os propios efectos das sustancias pois pues, están un pouco desvanecidas, non? ten en conta que a partir de 4, 5 horas, a, digamos que os síntomas son claros de que de que consumites alcohol, sobre todo estas grandes Consumen moi pouco tempo, que se denomina big drinking, non? En, gran, en otra, se chama iso? Big drinking. ah, beach, ah vale, big drinking, be, be, Grandes bebedores, non? O consumo de atracón, que sería a traducción. Entonces en moi en dúas horas, pois pues, consumen máis de tres cuba libres, o que chamamos cubatas ou destilados. No caso das dos chicos e dous no, dous no caso das, das chicas. ¿no? Entón, xa se considera que é un nivel de intoxicación tan fuerte para o organismo que se denomina así. ¿no? Entonces, claro, beben en moi pouco tempo moita cantidade, eso provoca uns efectos neurolóxicos, hepáticos e or daños orgánicos con pues, totalmente... Estamos falando de rapaces, as rapaces están en desenvolvemento, claro. El, que ese é un problema, ¿no? o problema, non? O, problema de la de la o, o problema é igual nos adultos claro, que nos pequenos, sí. pero nos, nos menores de edade, nun organismo en pleno desarrollo sobre todo, o sistema nervioso central, os efectos son de forma exponencial e, ademais, con repercusións a largo plazo. Non? É dicir, as técnicas de en hoxendía non deixan lugar a dudas da morte neuronal e de como iso vai repercutir na peor toma de decisións a largo plazo, na peor planificación, van a ter problemas de aprendizaxe, problemas de memoria, iso está, máis ou menos, o temos xa estudiado, non? tanto no consumo de alcohol como de outras drogas. Pero que está pasando? Bueno, pues realmente, me, fixo me gracia un pouco que decías aí de problema recurrente, no, esto non é un problema recurrente, isto é un problema permanente, no? Permanente, terrasón, un problema razón, permanente sí, que le, levamos, pues, uh, non sei, sé, levo 20 anos en o tema das drogodependencias, Antonio, máis ou menos o mismo, e o que vemos é que, bueno, van aparecendo unhas drogas, desaparecen outras, pero digamos que é un problema permanente onde realmente, bueno, pues, por uns e por outros, porque isto non nos engañamos, isto non é un problema só político, isto non é un problema só dos pais, isto non é un problema só dos medios de comunicación, isto non é un problema dos profesores, é un problema que nos ataña a todos. Un problema comunitario. E que non nos, non nos ponemos de acordo. Non? Entón, bueno, pois vemos que a industria pois está frotando as manos. É dicir, isto realmente, pues pois vemos que a industria máis, máis, máis rentable en este momento, estamos, o que decía Concha, estamos comprobando co, co, co cannabis, ainda que nos parezca increíble, detrás de todo este movimiento que hai pro-cannábico, ¿no? de que é terapéutico, de que pode cada un cultivar as plantas na súa casa, de que é inocuo, de que é máis peligroso fumar tabaco, etc. etc. hai unha industria que está facturando 62.000 millóns de dólares ao ano, e ¿no? en aumento. en aumento. Bueno, si falando... A industria do cannabis é a industria que máis volumen de negocio manexa a nivel mundial por, bastante por diante da industria do armamento, por exemplo, a industria do cannabis. E no top ten está a industria do alcohol. Es claro. <coughs> decir e o tabaco, por exemplo. Claro, é que, por decía, cando decíamos que era un problema comunitario, eh, máis do 50% do que factura do volumen de negocio que supón, por exemplo, o tabaco, que está, bueno, que por sorte diminuiu bastante, pois máis do 50%, aproximadamente uns 6.000 e pico millóns, van ao fisco anualmente. Uns mil millóns da industria do alcohol, dicir, diría alcohol, non ten en conta das bebidas, digamos licores, bebidas espirituosas, non está incluída a cerveza e o viño, que é un feito, un feito tamén rechamante, chamativo, pois en total uns 8.000 millóns de euros a partir das dúas industrias é o que ingresa o fisco anualmente en España. O presuposto anual do Plan Nacional sobre Drogas son 14,7 millóns o presuposto para toda a prevención que se fai en Galicia é un millón trescentos e pico mil euros. É dir, nin o 0,5% do que se ingresa en termos de impostos. É dir, o que invirte en publicidade a industria das bebidas espirituosas en España son aproximadamente un 25 ou 26 millóns de euros en publicidade. É dir, iso duplica o presuposto do Plan Nacional sobre Drogas. É entonces claro, é moi difícil realmente. Entón, Hay un, a, nivel, a nivel legal hai unha lei maravillosa, a Lei 11 de 2010, onde ven especificado todo o que se debe facer. O problema é que non se fai en este país, o que está a lei e o papel o soporta absolutamente todo, pero non se fai. Está todo escrito, está todo inventado, digamos. Pero volvo a poñelo foco sobre o que vos dicía antes. Ningún pai e ninguna nai pensan que os seus fillos son consumidores de alcohol Eh, bueno, desde de, de cannabis no. o de cualquier eh, otra. Vamos a ver, de, no hay ningún padre nada. ignorante de lo que pasa a su alrededor. Pero otra no, cosa pero es no que, tanto. No, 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 vamos a ver, vamos a poner el... No, me refiero, poner... me refiero, o me lloro, me ufillo, bebe, pero non tanto, no tanto. Sí, final... vamos a ver, hay de todo, evidentemente hay de todo. Pero hay una cosa que está clara en Galicia y es que llevamos muy a rajatabla eso de que se queme la casa y no se vea salir el humo vale algo así como que nadie se entere y sepa que mi hijo consume o que mi hijo eh, bebe cuando la realidad es que sí se sabe sí, que se su sabe, hijo consume pero se y normaliza su hijo bebe. Y, se acepta. Y, y luego claro y luego hay otra cuestión ha es no la, llega... la banalización que se Eso, hace eh. es decir eh, a mí me decía el otro día una madre en la consulta me decía eh, no bueno sí pero eh, mi hijo yo creo que yo creo que empezó a consumir desde hace un año la realidad es que llevaba dos años y medio eh, no, pero eh, bueno, es que el mayor también consume, pero esporádicamente. Es decir, es esa banalización de pensar es que lo que no le ocurre a uno le puede ocurrir al otro. Es que las personas no somos todas iguales. Es que la reacción que le puede provocar ese consumo no es el mismo en todos los casos. Pero lo que está claro es que la marihuana engancha. Y engancha más que ninguna otra droga. Y eso tienen que saberlo los padres. Y yo. Volviendo bueno, a ver, a a ver espera, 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 espera con che las verdades absolutas. Bueno, esto esto es real, es real o que a marihuana é a droga que máis no? engancha por riba da outra. Bueno, non no de... llevamos a quitar nin ni, ni peso ni ao que estás a dicir, uh -huh. pero si polo menos deixar as cousas, o sea, enganchar a esas edades es desde luego.. Claro. Bueno, hai moitas cousas. Ah, eh. Vamos por partes, non decir. Bueno, a ver, realmente cando a mí non me gusta generalizar nunca porque evidentemente así Ben, va... así polo menos me me fazme de contrapunto claro, con es que concha así, que lle encanta dar, claro, dar así, verdades así, absolutas. As generalizacións por iso que nos levan é eh, a molestar a moita xente que non se siente claro. para nada identificado co que decimos, non. Eh o que, o que si sí sucede nos últimos 20 anos é un cambio en España concretamente acontecen moitos cambios, non? moitísimos a nivel social e de, de todo tipo aparece unha nova lei que aloxe eh, as dúas e medio rapaces se van para casa aparece unha incorporación leonina do mercado, do, do mercado laboral é de dicir, aquí estamos a estas horas e a xente chega, entra nos supermercados ás 10 menos 5 porque aínda queremos comprar a última hora pero os rapaces están ás oito, ás e media, na, na súa propia casa, porque os centros eh, cerran esa hora. Eh, hai un cambio tamén na estrutura dos propios centros educativos, os rapaces aos 12 anos se van aos IES, onde están en contacto con maiores, é dicir, hai uns cambios moi importantes. Uh -huh. no? Tamén hai outros cambios en canto ao sistema educativo, é dicir, pasamos de ser Don Manuel, Doña Laura e Doña Pepa, a ser Manolito, Pepito e Juanito. ¿no? Entón, os profesores perden autoridade, os pais xa non sabemos que facer, porque aparece unha nova en pedagogía que calou moi ben, calou moi ben nos pais que os padres debemos ser colegas de nosos hijos, entón, claro, cando un pai e unha nai es colega de su hijo, Pues o di, huérfano. ¿eh? evidentemente pues, nos huérfano. encontramos con que nuestros hijos son huérfanos, ¿no? entonces nos dicen que hay que falar todo, que hay que comunicarse con sus hijos, y entonces hay que comunicarse, entendemos que debemos ser tolerantes, con que mi hijo venga borracho, no le apetezca estudiar, etc. Etcétera, etcétera. Entonces, si nos vamos un poco a eso, vemos que conviven como tres grandes eh, estilos educativos en las familias, ¿no? hai pais que os fan francamente ben, é dicir, hai pais que sabemos e o sei perfectamente, non? que son pais involucrados que teñen normas, que teñen límites, que os acompañan as actividades deportivas, que intentan por todos os medios que fan actividades deportivas ou culturais, que incluso eles salen a facer actividades deportivas ou culturais con eles, e digamos, xustamente ese porcentaxe pois, que hai un certo control, unha certa supervisión, se si salen, o que decía Antonio, a que hora chegas, como chegas, etc. Entón, realmente, ese é un estilo educativo que funciona moi ben. ¿no? Funciona moi ben e, repito, hai pais que o aplican. Pero nos encontramos con outro tipo de pais que son os pais permisivos. ¿no? Son pais donde, pais onde donde normalmente, para que nos entendamos este, esta expresión de a la ti ti verás, ¿no? eu xa che dixen, e fai o que queiras, non? eu máis non che podo decir. Ou son estes pais que lle digo ao profesorado eu non podo con el, fai tío que poida, porque eu xa non, sei, non son capaz de poñer de normas ni límites, a ver se si vos facedes algo. Entón, claro, en esa tesitura hai moitos rapaces que se desenvolven moi ben, porque, porque é unha ganancia permanente, non? Primeiro teñen o móvil, a que Antonio Antón? Sí, nos eh? Casi na comunión, logo ah. lle pagamos o, o todos os, o, as faturas pavidas e por haber, eh, o si suspende, ainda por encima vamos, e xustificámonos diante do profesor de que, bueno, algo fixeron mal os profesores con el, que non lo entendéis, etc. Ou os hiperactivos. Entón, ese tipo de pais predomina moitísimo, cada vez máis, porque é moi fácil para el segundo eles. Segundo si... se van, perdona, se van de excursión a París e en tercero a, a Venecia e en cuarto, onde, a da igual. E logo ¿no? sí. nos encontramos con outros A tipo, de esforzo que dá claro. con outro tipo de pais, nais que ainda é todavía peor, non? que son os sobreprotectores. Non? Son pais onde, a pesar de que o seu fillo chega ás 4 ou 5 da mañan embriagado ou lle pillan pois, pues, hachís na, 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 so, na súa so mochila ou na no so, seu so pantalón, pois pues, creen que realmente é dun es amigo, amigo, creen que realmente é inocuo, porque, porque non son capaces de enfrentarse a ele. Non? Incluso se son normalmente, normalmente eh, suelen ser familias moi reducidas, ou teñen un fillo solo, ou dous e se levan moito tempo, eh, costa moito poñer normas e límites, eu estou, normalmente, non nos engañemos, hai moitísimos pais que teñen, teñen tamén problemas, trastornos, de estado de ánimo, depresivos, ansiosos, entón, enfrentarme non? a un fillo adolescente, ou un fillo que ten rabietas, etc., nadie me, nadie me enseñou, non sei como se hai que castigar, como se castiga, teño moitas dudas, Entonces, entonces aí é onde realmente estos adolescentes pues son realmente como un síndrome do emperador, ¿no? Son uns pequeniños monstruos que van medrando e hacen literalmente, literalmente o que lles apetece cando lles apetece. Que se encontran aí fora? Pues se encontran aí fóra con un con un sistema social que alguén que veña desde fora con sentido común dice, pero isto é es imposible, ¿no? Es decir, como permiten a menores de edad menores de edade, 3, 4, 5 da mañá? permiten que estén bebendo en plena alameda destrozando cosas y bueno y entonces aparece algún político y dice claro como problema es que rompen y orinan en la alameda y rompen retrovisores visores los sacamos fuera de la alameda y lo llevamos fuera de la ciudad ¿no? entonces al la protestan los vecinos y entonces a ver qué pasa entonces estamos en una situación que es un problema como decía antes permanente ¿no? permanente porque se sabe que hay que hacer es decir creo que aquí tenemos, contamos con la presencia de un magnífico investigador que nos puede dar muchísimas pistas Do que hai que facer, do que se está facendo en outros países, por exemplo, Islandia, donde realmente baixaron o consumo de drogas, sobre todo en algo que que entenden que é un problema nacional, que é o consumo de droga na adolescencia, e que realmente... Isto bueno, porque... fora do, do, toque, do toque de queda. Sí. Toque de... Pero son bueno, moitas cousas, de ya, sí, pero moitas cousas. non si nos eres, quedemos eh, co toque de queda, porque... evidente, pero eu unha pregunta. Non, non, pero espera, espera, me alegro de eh, me, alegra, eh. me alegra que toque Que de queda, porque moitas das, moitas das nais que comparten comigo, eu teño mm. dúas fillas pequenas, non permiten que as súas fillas, eh, ou as súas fillas, de, eh, vayan solas ao colegio. Eh, porque parece ser que ali hai de todo. No? Y decir, mm. xa lle digo moitas veces a miña muller, pero que crees que vai haber en 400 metros que vivimos do colegio? A miña filla tende, e se si por ela, creo que toda a día de hoxe no, ainda non iría só solo ao colexo. Pero sin embargo, lo a los 14, a los 15 si sí poden pueden salirse a las 2 de la mañana ou a 1 de la mañana, aí fuera un botellón, porque parece ali que está está a policía, a Guardia Civil, os mozos de escuadra, el archanche, non sei sé que todos vigilando que a tu hija non le pasa nada, ¿no? Donde realmente o problema e donde os datos vale. que tengan todos os demoledores é realmente no botellón. Pero teño ¿no? teño unha pregunta para simplificar un pouco, para que xente vale. tamén, porque moita xente se Algunha, supoño que lle pasara pola cabeza, que estou a pensar agora. Eh, está o botellón. Está o botañón que a día de hoxe si sí que é un monstro inamovible, non? Eh, é moi pero... difícil. Espera, de, de acabo e despois contestasme das máis das a la botellón. Pero por exemplo, botellón, xa vou poñer ese ese exemplo. Botellón, non? Eu por idade que non o teño, poderia ter un fillo de 14 ou unha filla de 14 anos e de repente un día me chega e me di que quero ir ao botellón, como fai todo o mundo. Non, eu por min diría nin de coña. Claro. Pero, pero realmente a presión non é moi grande. Que facer? pues decía que era un problema comunitario, como sociedade. É dicir, primeiro, hai unha lei que di, non sei o artigo de memoria, mm. o número do artigo, pero a lei 11 barra 2010, donde di que o consumo de alcohol por parte de menores, non só a venta, Está prohibido. Vale. E no capítulo conto, de responsabilidade... Eu eso. Eu eso e En Islandia, por exemplo, é dicir que... Pero dime que, que fan os pais. Os pais, mira, establecer normas... Tienen es que haber educado desde antes, eh? Primeiro. Ah, vale. Sí. O sea, no Tienen vale. que venir desde vale, de vale. Evidentemente, que non se Hombre. consigue de un día para outro. Hombre. Otro. Pero ti, si podes, polo menos, restringir. E hai cousas que podes minimizar. Si, ti, si podes, cando, cando sí. ven comprobar como sí. ven, efectivamente. E que falábamos, que falas do do cannabis. E que o problema non é sair de 10 de 10, da, das 8 da tarde das 6 ás 11, porque se van querer beber, van beber ás media claro. Mira, sí. a probabilidade non é a mesma. No, no, non se bebe no, exacto, exactamente ás 8 da tarde á vista de todo o mundo que ás 11. Sí. Evidentemente, claro, a a nocturnidade ten a súa sí. a súa O primeiro, sea, o primeiro se si quixera dar un consello Segunda, sería, sería restringir Pero sos, o primeiro, si para que a xente entenda. Ve. entenda. Sería restringir si os horarios. Con 13 años no Resintir... puede estar a las 3 de la Vamos o sea, mañana fuera. Es que con 13 años no puede estar a ver. fuera a las 3 de la mañana. Es que é evidente. Hay un factor, unha serie de elementos de risco Que son, son factores de pronóstico, se saben. Es decir, cuando un, un rapaz... E efectivamente, después de toda a investigación, por eso eu digo, había un, un adestrador meu de, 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 fútbol, de infantis, que decía que o fútbol está todo aumentado, o bodo homen me inventado, pois pues é o mismo. É dicir, Está todo escrito. Hoy en día tenemos Informe Europeo sobre Drogas 2017. Ahí vienen todas las tendencias. El SPAD, que es con 96.000 chavales de 15 y 16 años, se hace una marco encuesta a nivel europeo en el que participan 33 países y ahí vienen las comparativas y sabemos dónde está cada uno. Se hace un estudio con 32.000 chavales, solo en España 32.000, que es el estudio desde 14 a 18 años. Lo mismo de 15 a 64, 22.000, que se han llamado edades. Hoy en día se sabe todo. Por encima Galicia, la Universidad de Santiago y las diferentes universidades y grupos de investigación fomentan sus propios estudios y tenemos datos. Claro, e son se sabe perfectamente. Hai tres elementos por encima de todo, e logo se si quereis nos estendemos. Antes de quen falar eh, Manuel, eh? Sí, que es decir, palabra. Es decir, si facemos unha pirámide de prevención, uh -huh. un triángulo. É dicir normalmente fiamos casi todo o noso esforzo preventivo a parte de arriba que é un tragoliño moi pequeno que que terá na cabeza estes rapaces da día de hoxe pois teñen o que tiñamos todos efectivamente temos unhas limitacións a nivel de maduración son inmaduros, obviamente con 12-13 anos son inmaduros pero incluso do punto de vista fisiolóxico cerebral pois a corteza prefrontal está menos desenvolvida que o sistema mesolímbico de recompensa, onde están as pulsións, todo, efectivamente. A nivel hormonal, pois hai unha revolución hormonal que non é a que... Te... Entón, é esperable que non sexan quen de tomar boas decisións, efectivamente. E despois, teñen unhas expectativas, e as expectativas non as fan eles. As expectativas non fan a medios de comunicación, e os fai asociado no seu conxunto, e esa normalización, etc. etc. Se, ademais, na parte da, do medio están os pais e os educadores que non establecen ningún tipo de normas e de límites, o modelo de familia Precisamente un modelo comunitario islandés, es decir, retomar un modelo de familia. Los países se comprometen y firman de que teñen, de que teñen son responsables de los seus hijos y que tengan de establecer un control. Ah, es que yo no puedo a controlar a mi hijo. ¿Cómo no vas a controlar a tu hijo? Tienes que controlar ¿tú controla a tu hijo. Lo dejas a tu libre albedrío. Tienes responsable jurídicamente. Entonces hay que establecer normas, límites, hay que pasar tiempo con ellos. No esto de tiempo de calidad, no, hay que pasar tiempo, hay que meter en la agenda. Y es una cuestión de a dónde vamos como sociedad y hay una responsabilidad y tienen que firmar había unos contratos incluso las ampas las ampas en muchos colegios están digamos diluidas o disgregadas o desaparecidas porque incluso hay conflictos con las propias directivas de los centros es que aquí lejos de trabajar en equipo y como comunidad porque educar educa a la comunidad educa a la tribu estamos a la gresca unos con los otros es decir, son muchas pequeñas cosas y justamente los padres ese es el mensaje que yo a mí me gustaría transmitir y la educación, pues estamos en un programa de escuela de padres, ¿eh? pues tiene mucho más margen de acción del que pensamos, muchísimo más. Las tres claves que quería decir desde el principio, ¿con quién andan? Es decir, el peso de los pares, ¿con quién andan tus hijos? Lo sabían nuestros padres, parece que se nos olvidó. ¿A qué hora llega y con qué dinero sale en el bolsillo? Exacto. Y evidentemente tú tienes una serie de trabajo que tienes que hacer antes, durante y después, de manera permanente, de educación. Y lo que pasa a día de hoy es que los chavales, esas conductas de riesgo, antes las teníamos 16, 17 y ahora las tenemos a los 12, 12 años. Por tanto, tenemos una franja crítica que ya empieza a los 11 años donde hay que trabajar <coughs> y hablar de esas cosas. Y lo que decías tú del cannabis. Claro, el cannabis es un salto cualitativo espectacular. Independientemente, que me imagino que esperaba que, que Manuel hablase de esto, que los niveles, la parte, digamos, adictiva y la parte, digamos, mucho más nociva, que es el tetrahidrocannabinol, ¿no? El, THC en, los últimos, en la última década se multiplicó por 5 esa carga adictiva, el nivel de esa, de esa sustancia. Con lo cual es mucho peor el cannabis que se consume ahora que el que se consumía, ah, consumía hace 20 años. Y el hecho de echar el salto al cannabis ya una bomba de relojería. Pero la cosa, y eso es lo importante, empieza ya con el consumo de alcohol. Tenemos más de un 70% de los chavales que bebieron alcohol una vez en su vida lo hacen con 15 años o menos. Es decir, con 14, 12, 13 con menos de 15 años, con lo cual, cuidadito con el alcohol. Cuando le preguntamos, hacemos una pregunta tan aparentemente baladí, inofensiva, es, ¿tú te emborrachaste alguna vez? A los chavales, pues, tenemos aproximadamente el 30% nos dirían que sí, con 12, 13, 14, 15 años. Pues eso implica la probabilidad de policonsumo y, por ejemplo, de consumo de cannabis, pasa del 4% al 44%. Entonces, el tema de, bah, es normal que se emborrachen, no, no es normal. Por ahí empiezan los grandes problemas. Y nosotros tenemos nuestro pequeño huerto, como papás y mamás, en nuestra casa y nuestra cuota de responsabilidad es ineludible. Mira, lo que pasa es que... Pera, concha, decíamos a Manuel ¿Perdón? que antes lo decíamos cada palabra en la me, me, boca. Me, y, me, me, me. Y, y Antonio no, bien, se acaba bien. de hacer un speech bien, ahora. Sí, muy interesante. Bien, pero muy interesante. Eh. O sea, me ha parecido muy didáctico además para los padres. Manuel. Nah, vamos a ver. Eu con respecto de a pregunta que faz, ¿no? incluso fíjate que Concha e Antonio tampouco están moi decididos a decir que lo que realmente opinan. Que fai un neno de 14 anos ás 4 da mañá tirado na calle por, bebendo alcohol sin beber alcohol. Pero eu non estou, non, non, no, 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 que, pero, pero eu quero eu quero poñerme tamén na pel de de pero, que eu, sea, a ver. Pero eu quero que eu Entonces, quero quero debatir sobre isto, decir, parece nos, ¿no? Pare, parece nos normal que un adolescente 14, con 14 anos este teña menos. que salir o fin de semana por sistema pois pues, por sistema eu tamén quero que todos os que estamos aquí todos os nosos ointes podamos acudir a hoteles de cinco estrellas non, porque, porque, non podemos acudir se hai hoteles de cinco estrellas, porque non porque sabemos que hai dependendo de cada Mas un de nós, pois pues, temos acceso ou non temos acceso un menor de 14 anos non pode salir ás 4 da mañan, ni moitísimo menos e moito menos ter acceso ao alcohol E empezamos a decir as cousas claras ou, realmente estamos sendo cómplices de todo isto. E que non pinta nada un menor, repito, un menor de edade por sistema tendo que salir e ademais que entende ver. Se a mí a miña filla me di que vai de, que vai de botellón con 14 anos, automáticamente non sae. Pero a cuestión, e volvo a repetir, todos os pais estamos dispostos a ter un conflicto porque impedimos aos nosos fillos salir o fin de semana. Entonces nos encontramos con que pode asegurar as dúas terceiras partes dos pais non, prefire, non queren eso. Entonces o que facemos é ceder. Por qué? Porque sabemos que a forza deles é a forza, pois, pues, realmente da convición, que non salen saen todos, o calen mentira, porque Se si iso fose verdad, entón, todos os... Cando salgo fin de semana, o domingo vas a calquer campo de fútbol, está cheo de, de, de chavales xogando fútbol, vas ás piscinas, está cheo de xente xoven facendo deporte. É non é verdad que todos os xovenes consuman, que salgan o fin de semana e consuman alcohol ni se emborrachen. E ese é o prototipo de xovenes que temos que, temos que, poñer de, que, temos que mostrar. Non? É o que decimos non é a percepción normativa. Non? Si todo mundo cree que todos os pais deben deixar salir os seus fillos con 14 anos e ademais a beber alcohol, pois estamos cometendo un gravísimo error. Non, non é certo. É dicir, non, non é certo. É máis, para que, e eu polvo a poñer o exemplo que nos pasaría moito o que estamos aquí, para que nos deixaran salir a, a, maior parte de nós, non digo a todos, pero a maior parte de nós, para de que nos deixaran salir o sábado, que había que facer de lunes a viernes? Trabajar como cosaco. Eh, e había que esforzarse, e había que traer notas, e había que facer non sei canto. E esas cousas se están perdendo. É decir... É, un, é unha recompensa o feito de que eu che deixe salir. E, evidentemente, para salir ás 4, antes terás que chegar ben ás 12. E cando chegues ás 12, entón sí, despois sí, deseches salir ás 12:30. E cando xe... chegues ás 12:30, logo a 1. Pero salir por sistema, ás 4 da mañá un adolescente, como acaba de decir Antonio, cos que sabemos hoxendía, en día, co, sistema, co sistema, a parte prefrontal do sistema de, de, prefrontal sin desarrollar todavía, con un sistema límbico que está en plena euforia ou a nivel hormonal, é dicir, é que, é que perdemos o norte, non? Os irlandeses... Espera, que teño, teño con Chaki Caladiña... Non, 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 No, eh, no, no, vamos a ver, Para mí, eh, prueba de ello de también es el hecho de, de invitarse aquí, es porque sabe mucho y sobre todo... Eh, tienen esos datos que a ti tanto te gustan y a, algún, y a algún miembro de la Administración también le gustan mucho los datos y entonces vamos a hablar para de esos hablar, datos para pero hablar de, de cosas de so tan no, no, serias sí, pero de como mira, alcohol, pero, drogas claro, pero gente pero nova, cuestión, yo, Tenemos yo, yo que yo ser, sé. espera, sí. tenemos que ser absolutamente, sobre todo para hablar de algo tan serio, eso, como alcohol, drogas y sí, nova, tenemos sabido... que ser absolutamente sí. rigurosos. Mira, hoy el discurso que hoy estamos haciendo aquí... Eh, que yo lo he hecho muchas veces antes, pero que antes los verdaderos profesionales, como son el señor Isorna y, y, y el señor Real Búbeta, pues probablemente porque son mucho más jóvenes, eh, eh, no, lo, no, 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 no han tenido oportunidad probablemente. Antes se hacía ese discurso que tú hablas del padre colega, eh, se hizo en los años 78, 79, 80, porque la democracia tenía que llegar también a casa. ¿vale? Hoy tenemos que venir aquí. Y decir verdades como puños, como habéis dicho los dos ahí, y donde te has mojado muchísimo, Manuel, y yo te lo agradezco sinceramente, pero porque lo estás viendo. Y ya en otro de los programas en los que estuviste tuve que decir lo mismo que voy a decir ahora, que es que la implicación de los padres, ¿cuándo va a llegar? Eh, decía muy bien eh, Antonio, el tema de qué están haciendo las AMPAS en los colegios es una pregunta que yo también me hago. ¿Vale? Y no me sirve que se diga que no hay tiempo, que todos tenemos trabajo. Que tra... El proyecto claro. más importante, el, el más importante que tenemos en nuestra vida es nuestros hijos. Sirve. Son nuestros hijos. No hay otro proyecto más importante. Igual es mejor eh, darle menos cosas materiales, ¿vale? Es decir, aquel refrán de eh, eh, quiéreme menos, pero quiereme mejor. ¿Vale? es decir, preocúpate un poco más. porque yo, cuando hablo con los chicos, porque es cierto, vosotros tenéis un aspecto global. ¿no? desde vuestros, eh, digamos, procesos de investigación, eh, que son importantísimos. pero yo tengo lo que es la vida cotidiana de algunas familias y de algunos chicos que llegan, como por ejemplo hoy por la mañana a las siete y media de la mañana, me llamaba una madre desesperada porque simplemente por haber ido a despertar a su hijo, este le había lanzado una zapatilla. ¿vale? de deportiva ¿eh? y le había hecho un destrozo en casa y esa es la realidad la realidad que viven sí. muchísimos padres y que además se avergüenzan que esa realidad salga fuera y esa realidad hay que sacarla fuera y hay que decir que efectivamente tienen que empezar desde los cero años a, a educar a los chavales porque cuando llegan a, os, a esa otra edad sí. después es mucho más difícil pero además hay una cuestión importante cuando habláis del tema de eh, alcohol y drogas. Yo sigo insistiendo y e insisto, de ver, insisto desde la óptica de lo que yo veo, ¿vale? Eh, a nosotros cuando nos llegan no nos llegan precisamente por consumo de alcohol. Y lo cierto es, lo cierto <coughs> es que les es mucho más fácil Muy en importante. la cotidianidad diaria acceder al porro, ¿vale? Que acceder al alcohol. El alcohol no se levantan por la mañana y se toman una copa de no sé qué, ¿vale? Porque saben que tienen que ir al colegio, no <coughs> sé qué. Pero en el colegio sí se fuma en el porro. La diferencia es que el botellón lo hacen los fines de semana, durante la semana no hay alcohol, pero durante la semana sí hay droga, sí hay cannabis. Bien, ¿vale? yo... y, no es, y no es fumarse un porro, es consumir sí, droga. Quiero... Bueno, voy a la, digo, una, No, pero eso, no lo, a eso. No, no lo decía por eso. No, lo decía, pues lo digo porque sí, la sí. gente, cuando llega los padres a mi, a, a hmm. mi gabinete, dice, eh, fuma. Eh, no, dice, sí, bueno, fuma um, un por... No, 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 mira, consume. O sea, sí. esa es la realidad. Fumarse un pitillo es una cosa y consumir eh, es otra. Cartos, ¿de dónde salen los cartos? Quería simplemente. Que acaba e... de facer unha pregunta, esperade, non, non me pedades a facer isto. No, no, eu fago no... unha pregunta, contestades unha pregunta, pero se non entrades todos en bucle, non no, dicindo no, no, maravillosos no, que no, sodes que... e ao final non lle explicamos no, a xente. No. Quería decir que España es... mm. lidera, está en a la cabeza de Europa en el consumo de cannabis, Vale con, con Francia. E eu pregunto, de onde salen os cartos, porque os pais poden pensar Ui. que non lle chegan eh, de donde, eh digo precisamente de calquera sitio. Uh -huh. Estamos tan pensamos que queremos dar ao mellor, o mellor non necesariamente, eu claro. quería chegar sí, a ese tema. punto. As economías si dando, das familias si están por encima das nosas responsabilidades e estamos facendo hacer. un flaquísimo favor. Temos que ter un en conta o seguinte, eh cando falamos do consumo de drogas, falamos de dúas cousas que están, que acabas de preguntar ti que acaba de decir Concha e Antonio, no es decir, primeiro o primer factor que influye é a accesibilidade, é decir, Cando teño, cando son é moi accesible unha droga. <coughs> sabemos que hai unha parte moi importante da población que se vai a poñer en contacto con ele. Pero isto el. é sempre. Claro. claro pero, está, pero, está, pero, pero, é pero... que ten en conta que o tema do autocultivo, é es dicir, estas, estas, mm. es, cando se si vamos ao grow shop ou entramos en internet e compramos, veremos que por detrás nos ponen as, detrás da de semilla nos ponen que queda proibida a germinación, que queda proibida a venta menos de 18 e que é un produto para coleccionistas. É ¿no? dicir, para un pouco o que fan, o que fan as multinacionales da, do cannabis é eh, cubrirse as espaldas a nivel legislativo, ainda que logo sabemos que realmente todo eso vai a, vai a, vai a plantarse para, para o consumo propio uh -huh. ou incluso para a venta. Como acaba de decir Antonio, moi ben, e isto creo, creo que os pais deben saberlo e as nais, nos últimos anos, con ese afán de generar máis dependencia, porque o que acabas de decir antes é moi interesante, é dicir, curiosamente, O THC, comparado con outras drogas, comparado poder, por exemplo, co poder adictógeno da nicotina ou da cocaína, é unha droga realmente que está no escalafón medio, ser unha droga que realmente para o sistema nervioso, digamos, síndrome de abstinencia que genera é moi moi distinto a outras outras e, por tanto, o nivel o, digamos, o nivel adictógeno do THC comparado con outras drogas, é, digamos, non, non non alcanza ese nivel da nicotina, por exemplo, da cocaína. Ainda que é verdad que moitas veces a maior parte da xente que consume cannabis, ou ven, ou a resina, o hachís, ou ven a propia planta triturada, marihuana, ou incluso o aceite de hachís, se consume maioritariamente con tabaco. Moita xente acaba dixando cannabis, pero se queda enganchada a nicotina. ¿no? Pero realmente, o que acaba de decir Antonio é moi importante. Por que? Porque o que, co afán de que cada vez haya máis xente dependiente o cannabis, o que está facendo é aumentar a cantidad de THC, de drogas. É e o que acaba de decir antes Antonio, nos últimos 15 anos, Fijaos, pasamos. ¿Por qué, un... ¿Qué pasa? Manipulas eh, la... Genéticamente. ¿no? Genéticamente. Genéticamente, la planta está manipulada. Sí. Hay un montón de variedades sí. donde ti sí. sí. incluso puedes comprar. O puedes es que usar... los hippies en el año y, 60 y... no tenían este tipo de comparamos... 4 en de las porcento. encuestas vemos como claro. Claro. tal. Es decir, claro. Claro, casi la mitad de los chavales que consumieron cannabis en el último mes dan positivo un test de adicción al cannabis. Exacto. Entonces ya claro. no es que. poder adictógeno é altísimo. Que suma que ou menos? Es que quien lo consume, Uf. pero no. está manipulado xenéticamente. Claro, a planta modificada claro. e sí, sí. pasamos dun 4% no, no ano 2000, fígadevos, a concentración de droga de digamos a máxima sería? concentración de THC que contían plantas no ano 2000 que estaba á venta e que se consumía, uh -huh. era dun 4%. En este momento, fídate, de 7 anos despois, estamos nun 20% e de aí de aí case non se baixa. Entonces, claro, eh, fumar un porro xendía equivalía a fumar cinco porros en no el ano 2000, para que non hagamos unha idea. Entonces, Primera cosa import Entonces, accesibilidad es muy importante, Entonces, accesibilidade é moi importante, é decir, o acaba de circo, é decir, cuidado, porque hai moita xente que vive do que vive do do pequeno trapicheo e do gran trapicheo, non? E non é necesario traela de Marruecos como antes, senón que moita xente ahora, en un invernadero, na súa propia casa o que era, cultiva, vai ao instituto e bueno, pois pues, onde salía, con un gramo está aproximadamente entre 5 e 6 euros, incluso pode vendelo por 10, imagínate o que implica pues, ter unha planta que a cada planta lle sacamos unha media de 500 euros. ¿va? Porque isto tamén é importante que entendan os pais que aquí hai un negocio, ¿eh? porque, repito, aquí nadie perde cartos con isto, ¿no? só o consumidor. Entón, a primeira cosa é a accesibilidade. Eh? Temos as, o segundo, moi importante, é a, a, a que sea asequible o precio. Claro. Temos a droga máis barata de Europa. Para que nos entendamos, a un, a un xoven inglés ou alemán lle compensa pagar un vuelo charter, viaxar á costa levantina, ou á costa catalana, ou á costa balear, emborracharse ali, e volver ese mismo fin de semana, e lle sale rentable. Se o precio do alcohol en España é ridículo. Ou subimos o precio, ou non, o que estamos facendo é automáticamente generar cada vez máis adictos ao alcohol. Por que? Porque non é o mesmo para pagar, por un, pagar por un cubata ou por unha copa 10 euros que con 10 euros comprar cinco cubatas. Non? Entonces, isto realmente... Entonces, ou subimos o precio non vamos a facer nada. E segundo, que o acaba de decir Antonio de outra maneira, pero ou empezamos a prohibir a publicidade e perseguir a publicidade engañosa ou é que non vamos a conseguir nada. Porque os nosos xovenes, cando empezan a consumir alcohol ou empezan a consumir cannabis, realmente, a, a maior parte da xente que consume cannabis creen que están consumindo unha droga inocua creen que cura o cáncer, creen que cura a a fibromialgia, es, es verdad, creen que cura o ¿no? artrite reumatoide, creen que cura a o glaucoma, creen, es decir, en que en, qué, en qué mundo vivimos onde un xoven, ca todos los días e non tan xoven, está recibiendo este tipo de, de publicidade engañosa, literalmente de mentiras todos os días nas redes. Entonces, e xa non se quero contar a publicidade do alcohol, que fai a industria do alcohol patrocinando eventos deportivos. Eh, e le ponemos el 00 allí y ya está todo xa e ya. Y ya parece que cumprimos un poquito la, la normativa. No, es decir, o alcohol non hay, igual que fixemos co tabaco. fíjate que o tabaco é a sustancia que máis mortes causa. Non nos engañamos, o tabaco en España se carga 50 mil personas ao ano, directamente por enfermedades relacionadas co consumo de tabaco. Tuvemos que sacar unha lei. Hou, fígate, a no sé se vos acordades, del club dos de fumadores por la tolerancia. Escritores, escritores como infante, Cabrera, etcétera, etcétera, pagados pola industria do tabaco para que escribieran todos os días, eh, nos medios de comunicación las las vontades e a defensa de la libertad para consumir tabaco donde me diera a gana. Entonces, sabemos como funciona a industria. A industria é demoledora. o que menos lle importa é a saúde dos consumidores, o que lle importa é o seu bolsillo. Non nos engañemos. Entonces, ou empezamos a poñerlle restriccións claras á industria do alcohol ou non facemos nada. Que entendan os pais, o que entenda a poblicidade en xeral, que hai fundacións, eh, non vou decir aquí agora, pero, por exemplo, Cerveza e Salud, eh, que se dedican a dar conferencias por centros, esco, fac facultades de centros do de deporte, es donde dicindo que tomar cerveza despois de hacer deporte hidrata. Me sigues? Es. Ese tipo de mensaxes está, cal está calando na sociedade e se ven nos índices de consumo. Isto en Islandia é imposible. Me sigues? Islandia ten moi claro que a industria do alcohol Para primeiro, vas a pagar unha cantidade de inxente de cartos polo, polos danos que va, que vai a causar ese ese consumo de alcano na población e segundo, non se che vai permitir facer publicidade, e ademais vai haber un un control exhaustivo da quen se lle ve. iso, está inventar, está escrito, está inventado. nesta lei, tal cual, eh, con pelos e señales e sin embargo non se cumpla. a diferencia é que cal es un país serio. Y, y cumplen. Y pasaron de un 42% de borracheras en el último mes de, de, de entre la mocidad... a un 5% No, pero fíjate. De 2004 y, a 2017, fíjate, si no, fíjate si no se cumple que yo tengo algunas madres que evidentemente están sufriendo ese grave problema, zona de Cambados, zona de Villagarcía. Pero no es o sea, no es solamente ahí. Pero pongo esos y sitios. Deciré, que son escucha, escucha, estupendas, No, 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 eh. por eso, pero eh, eh, y han ido a denunciar a, a, a los puestos de la Guardia Civil. Cómo se, de, ¿Cómo se estaba vendiendo y trapicheando a la puerta del colegio, porque dentro del colegio es una responsabilidad del director, fuera y le han dicho, señora, lo primero que tiene que hacer usted es educar a su hijo en el no para que no consuma? Hombre, alguna medida más habría que tomar. Pero ya. dicho lo cual, voy a contestar a la pregunta. Sí, digo por el tema de, la, de lo que dice la legislación. A la pregunta que ha, que ha dicho antes, eh, que ha preguntado Carlos y que me parece muy importante. Primero, ¿de dónde sacan el dinero? Pues mira, te voy a decir de dónde lo sacan. Lo sacan de ese bocata que se compran, supuestamente, que al final no se compran, ¿vale? Porque no lo llevan de casa. Entonces le damos los tres euros para que se compren el bocata. Y el niño ya no se compra el bocata, porque el niño tendría que llevar el bocata de casa. Punto número uno. Segundo, segundo, sacan... <laughs> Eh, eh, del robo, o sea, del robo, del pequeño robo, del pequeño hurto que le hacen a la madre en la cartera, vale, o al padre. ¿Mm? sacan el dinero de ese que se le da en exceso. es tu cumpleaños 50 euros. ¿Qué hace un chaval con tío, 50 padrín, euros? El, abuelo, el tío, el padre y tal. Los que no manejan un control. dinero? Antiguamente... Es decir, yo antiguamente. Creo que es la gran frase. Bueno, bueno, hace, los niños manejan dinero. Manejan o sea, dinero. Hace, unos años, hace unos años cuando alguien te daba un regalo, tú tenías que o bien meterlo en una hucha o bien te lo llevaban al banco para los estudios no. para el día de mañana. Hoy no. Hoy se deja que el chico lo administre. No, los niños los niños no de Pero después hay otra cuestión. Y eso ya Ay, salió aquí en el programa que es que hoy en día dominan la red que ni te cuenta y son las apuestas en la red. Y con las apuestas en la red hay muchos rapaces porque yo tengo al, alguno alguno que consigue dinero no solo para comprar marihuana, marihuana, cocaína y muchas cosas más. ¿vale? Pero también hay una cuestión importante ahí, ahora a señalar, a propósito de lo que hablabais antes de las ambas y de lo que hablabais de los padres. Yo me pregunto dónde está aquel espíritu que conoce muy bien eh, Manuel Izorna, de aquellas madres que en su día tuvieron que salir a la calle. ¿Dónde están hoy esos padres ¿vale? que no protestan, que no denuncian y que no obligan a las administraciones a meter carta en este asunto? Totalmente ¿vale? ¿Dónde están esos padres que están viendo cómo se contamina a esos hijos? Que no solamente ellos llegan un momento, vale, lo han podido hacer mal, pero coña, sus hijos están ahí son su proyecto. están viendo cómo se les está intoxicando. están viendo qué, qué situaciones familiares se dan. qué hacen esos padres por salir a la calle, por ponerse frente a, al, al problema y decir aquí hay que tomar las riendas y si, si no es quien la administración. después de todos esos trabajos de investigación que se han hecho después de ese congreso de catoira que sé que fue magnífico. lamentablemente no estaba en españa. no pude ir. me hubiera gustado. tú lo sabes. Es decir, si después de toda la información que tienen no se está haciendo nada, igual ha llegado el momento en que los padres y las madres salgamos a la calle. Es decir, lo que no podemos hacer es que mmm, esté una generación, me da igual si es el 15, el 20% o el 5%. Lo cierto es que hay un montón de chicos que van a ser una desgracia y una carga social para sí mismos y para los que estén a su alrededor el día de mañana y que no estamos poniendo las medidas correctoras oportunas las familias, los, la administración y, y la sociedad sí, y esa es, que es la realidad puesta como, como comunidad y como país es decir que en, en Islandia fue un auténtico movimiento social está dentro de un programa cuando, donde el objetivo no era trabajar las drogas era cambiar y, y se llamaba Youth eh, Island. es decir Juventud en Islandia. Cambiar la manera de, de, de concebir la familia, cambiar el estilo de vida, cambiar una serie de hábitos, cambiar un fue un auténtico movimiento social. Y estamos hablando de un trabajo de 20 años con una inversión sostenida y un compromiso político a todos los niveles y en todas las administraciones. Y simplemente se calcula, según las fuentes oficiales, pues eso digo que está todo inventado y está todo escrito: casi 300.000, 280 y pico mil chavales. Menores de edad se incorporan al consumo de alcohol cada año en España y unos 150.000 al consumo de cannabis. El consumo de alcohol, por pues, decir, es el principal. Está recogido en el Plan de Trastornos Adictivos de Galicia y está recogido en la Estrategia Nacional sobre Drogas y está en la Estrategia Nacional, de Nacional eh, Europea del Consejo de Europa de Drogas. Bueno, es el principal problema de salud entre la juventud el consumo de alcohol. Y sin embargo, tú pones la radio, chavales, que. Le gusta el deporte, el fútbol, cadena cope, tiempo de juego, y tienes Ron Areucas constantemente. Ves la Champion y tienes Heineken, patrocinadores. Ves la Eurocopa y tienes Carlsberg. Ves Mao, Cruzcampo. Una de las mayores operaciones, mayores éxitos, digamos, en términos de marketing, es el patrocinio que hizo Cruzcampo con La Roja cuando salimos campeones en, en, en Sudáfrica. Es que, ¿cómo le puedes decir? Y la principal bebida alcohólica que consumen los chavales en España. Pero claramente, con cifras también publicadas, por encima de cualquier otra, en, en, durante la semana es la cerveza. Y pasa en segundo plano el fin de semana detrás de los combinados, detrás de los cubatas. Y en segundo lugar siendo la cerveza. Y sin embargo, Estrella Galicia, lo dice el propio responsable de marketing, multiplicó por dos. El, el retorno de cada euro invertido en publicidad se multiplica por dos. Y en algunas marcas concretas dentro del portafolio de marcas que tiene Estrella Galicia, se llega a multiplicar por siete. Es lo que dice decir, pero claro. Es decir, estamos luchando, estamos mandando, entre comillas, aparte de la responsabilidad que tenemos los padres, pero en todo caso, los padres sí que tenemos cosas que hacer. Claro. Pero estamos mandando, digamos, a, a, a jugar la Champions contra el Real Madrid al, no sé, al, al qué, al, al Conscio. Es, es que estamos mandando a luchar contra cazabombarderos a dos tíos con una escopeta de balines y una avioneta. Es decir, algo que, que me parece interesante, y de decir Carlos, y Concha también, es decir, realmente. A visión dos pais ao corto e largo plazo calé. Eles pensan que realmente este é algo momentáneo, pasaxeiro, que non lle vai a causar daños, que realmente non lle vai a repercutir na súa vida. Como... Eu penso que máis que momentáneo e pasaxeiro, penso que, que, que se ve como algo que non é tanto como, Exacto, non, que, o sea, claro que non estás, si sí, non sí, estás sí. ao teu fillo sí. e eh, sí. que está Exacto, bebendo, claro. Exacto, parece como que isto vai a ser algo moi pasaxero, que isto bueno. de, bah, todo mundo bebendo. Como que todo mundo, se no si te Eu tenía, espera, pero yo tenía, pero yo tenía... claro, pues, claro me no me tengo unha niña de tres anos e medio, la tengo allí por la sí. mañana enseñando e eu non me imagino. Claro. Que que aquí que aquí que es, que é unha enana, é un microbio que va a estar tajándose. O sea. Mira, pues señores, aí creo que é interesante, decir, hoxe en día temos acceso casi todo o mundo 90 e pico%, non? Tenhamos acceso a internet eh, na nosa casa, temos móveis e tal. E eu recomendo de verdad que a xente vaia a Google, Google se si pode ser Google académico, e vaia a imaxines e marque consecuencias eh, do, do consumo de alcohol. ¿no? Pois hai, hai, pero está ao alcance de todos. Eh, se si ven exactamente as, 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 para, porque creo que unha imaxe vale máis que mil palabras, porque podemos falar aquí das consecuencias, pero se si ven realmente as imaxes creo que o mellor pode ser máis impactante para os pais e para as nais, ¿no? e para os propios consumidores Que vayan a Google, Google, que busquen imaxes e que poñan consumo de, de efectos de consumo de alcohol a nivel cerebral ou que sea. Bueno, para que para que nos fagamos unha idea, imaginemos o que é un queixo, non? É dicir un queixo destos de manchegos aí, ben sólido, non, con unha consistencia. Iso é un cerebro, como de Antonio Antonio porque ten ideas, porque é capaz de discurrir, porque é capaz de plantear hipótesis, porque é capaz de establecer unha, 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 unha investigación coordinando a moita xente a corto, a largo plazo, sacar resultados, co publicar reportes. resumindo que temos marchado. marchar. Nos vamos. Porque o seu cerebro realmente é eso, é un queixo, é un queixo é un... pero moi moi ben consolidado, un... non? donde todas as neuronas están super cohesionadas unhas con outras e, e nunha... hai unha estrutura realmente sólida. Imaginémonos o cerebro de Antonio cun queixo gruller, cheo de buratos. Champecha. Eso, eso sí. é o cerebro dun adolescente que consume drogas. Temos que marchar. E no, no é importante que entenda, entonces. porque as consecuencias do que está facendo o seu fillo hoxendía, esa borrachera, ese consumo de drogas, eso vai a ter repercusións sobre seus pais, dentro de 20, 30, 40 anos, ainda que non se lo creo. Temos que marchar. Graças a que o cerebro de Antonio é un queixo manchego, combinou tamén o o xerxei a gravata hoxe. Non, iso non foi, non foi merto meu, eh. Non me digas que foi. <laughs> Eu non imaginaba. no, yo. no, non isto non é chista, eh. No, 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 foi de outro queixo manchego. No, non no <laughs> no sería capaz. Non capaz. Bueno, pois pues aí as no, felicidades a que enche no dixo me como, me como... Sí, sí, sí. bueno, que temos que marchar. Moitas grazas aos tres. Concha, Antonio, sí. Manuel. Moitísimas grazas por, por ser rigurosos. Volveremos a hablar deste? De sí, temas. Sí, sí, seguro. Eh, bueno, que marchamos, que continúan con a programación de Correo Televisión. Que miren todo o que sucede ao seu redor e que se xa moi felices. Asador Restaurante Bacabella en Bertamiráns Pastelería Salón de Té Dulce Victoria no Milladoiro. A Casa das Linguas en Santiago e Bertamiráns. la librería especializada en obras ilustradas Uargo Artis en Bertamirans, e Alianza Francesa en Santiago patrocinan Escola de Pais.